Hoxe, no Fío de Penélope, centrarémonos na figura de Pascuala Campos. Para min é unha honra desfiar este novelo, precisamente porque Pascuala no segundo ano de carreira construíu un refuxo de papel e fío, nun momento como este, no que as casas convertíronse precisamente en refuxios, recuperar a idea de Pascuala de arquitecturas para a vida é absolutamente necesario. A miña primeira escolla é a xornada que o Consello no 2017 dedicoulle, como todos os anos, a unha figura femenina, neste caso a de Pascuala Campos, e quedaríame sobre todo coa segunda parte centrada na memoria, na que por un lado presentouse a cartografía de Pascuala Campos, onde podedes achegarvos a súa figura a través da súa obra, biografía, aportacións, reflexións, etcétera, pero tamén recoméndovos a conversa con Ana Romanín, para mí deliciosa, finalmente o peche co teatro espontáneo, que é outra das facetas de Pascuala Campos. Polo tanto, xornada e cartografía son as miñas dúas primeiras escollas dentro deste novelo. A terceira sería a entrevista que lle fai Berta Rey na revista Andaina no ano 2000, precisamente porque deixa entrever o seu pensamento cunha serie de reflexións arredor da arquitectura moderna, da perda de valores estéticos, da relación entre a arquitectura en contextos urbanos e rurais, da desconexión da arquitectura co contexto, coa contorna e, finalmente, o papel da muller na arquitectura. E precisamente este último aspecto do papel da muller me leva a reivindicar tamén a súa figura dentro do movemento feminista. No ano 70 forma parte das feministas independentes galegas, participando activamente en xornadas e congresos desde esta perspectiva. Pero creo que é importante reivindicar e poñer en valor a incorporación por necesaria e por pioneira que fai Pascuala da perspectiva de xénero na docencia. Precisamente ela consegue a cátedra Proxectos Arquitectónicos da Escola Técnica Superior de Arquitectura de Coruña cun traballo chamado Espazo e Xénero, convertíndose así na primeira muller que obtén esta cátedra no Estado español. E como escolla collería a recuperación da memoria do movemento feminista, tanto a xornada como a publicación, onde podedes ver, entre outras cousas, as doacións que ela fai á recuperación de arquivos para a recuperación desta memoria. Esa, dentro da súa obra, no Consello da Cultura Galega podedes recoller varios contidos. Eu empezaría pola publicación Lugar, Memoria e Proxecto, precisamente porque inclúe varias obras de Pascuala, entre ellas a Escola de Formación Pesqueira Niño de Corvo, para min unha das máis interesantes do seu traballo, pero tamén o vídeo Gitano sin romancero de Llorén Soler e Ana Turbao, no que podedes facer unha aproximación á obra que fai en conxunto con César Porcela para as vivendas da comunidade xitana proxectadas en Campañó e Pollo. E, finalmente, para pechar, precisamente pola miña profesión vinculada ao patrimonio, escollería as xornadas dos conxuntos históricos do borde marítimo galego, no que se analiza por parte de Teresa Nieto o traballo que ela fai dentro do Plan Especial de Combarro. Nada máis, espero que vos guste esta escolla e que disfrutedes tanto como a min da figura de Pascuala Campos.